Bueno, entonces que pois por aquí. Ai, non me dixas, dixo sí. E ti que tal, pois, como sempre. Inda vou safando, como a min. Hai que irlle indo, ai, ai. E logo entón, pois, como a canque. Pois nada, aquí empeza a historia do jalego, do meu jalego, que é o que mamei, o leite que mamei. E nada, aquí imos falar de varios temas, como por exemplo, por que aprendí aquí a falar jalego, despois, aquí nos arredores de Vigo, non, que onde estamos, en Matamá, por circunstancias sociais que todos e todas coñecemos do país, pois deixei de aprendelo durante un espazo de tempo. Tuven que ir ao instituto, tiven que ir á universidade, á facultade de filoloxía, e vir de volta con a grabadora para seguir aprendendo todo o que non poden aprender neses anos, non? Para chegar a falar unha cousa o máis parecida posible, falaban miña nai, miña avó, meu pai e toda a familia, non? Diso vamos falar agora con miña nai. Verdad que si, mamá? Como foi o tema de... Bueno, nós falamos galego a todos os fillos desde que naceron, pero un pouco antes de entrar na escola dixen, no, os rapaces hai que falarlle castellano porque senón non aprenden ben. Entonces empezamos a falarlle castellano, pois ele entrou aos 4 anos, non le? Sí. Aos 4 anos, pois eu penso que medio ano antes empezamos a falarlle o castellano. E bueno, seguiuselle falando castellano, porque na escola todo se falaba castellano, entón para que o rapaz aprendera mellor. Ora pasa máis nos rapaces que nas rapazas. As rapazas parece que teñen máis medo de falar o gallego, parece que non é tan fino. Non é tan tal, os rapaces xa logo pasan diso, non? Polo menos pasou pros meus, que lle daba igual, non era un rapaz moi así, moi estirado. Non crees que ten que ver co que a muller está sometida tamén? E non se pode arriscar, non? Claro, porque se dicía feo, e non vai ser que a tomaran por unha palurda, non? Claro, e a vos, a ti dabache igual. Si, bueno, eu, a verdade que cheguei ao instituto e ali por primeira vez mirei que había profesores que funcionaban en galego normalmente e dixen eu, aquí chego ao instituto a falar o meu galego, estou na casa falando castelán e dixen, bueno, vou empezar a falar o galego. Foi así moi normal, cheguei un día e pedín o pan na hora de comer en galego e a partir de aí xa empezamos a falar sempre. Non che acorda dese momento? Non. Para vos foi natural, non chocou? Non, porque nós falamos o gallego, só falamos o castellano con vos. Claro. Eu cos abuelos, os abuelos falabanche gallego. O sea, que nós era máis que nada eu, non? Falarche castellano, porque para que aprendedes ben na escuela, iso que dicían que aprendedes mellor, que penso que é unha tontería, pero bueno, os daquela non, pero os penso que é unha tontería. Claro, que che fixo cambiar de opinión? Porque agora pensas distinto, cada calas? Eu sempre pensei en gallego, De feito, eu traballaba en Vigo e pasaba un traballo falaba castellano. De feito, eu metía palabras gallegas. Se chegaba a casa, metía palabras castellanas. Que é o que pasa, non? Pero, bueno, a miña ilusión era chegar a casa a falar gallego, Entre os compañeros de fora de Vigo, falábamos o gallego. Pero, bueno, había do centro que a nosa cargada era coruñesa, as coruñesos, non sei se vos eres de Coruña. Se fose os que nós, nesta época, non? Que nós fósemos pequenos outra vez e tal, farías igual ou farías de outra maneira? Ou de falardesnos castelano? Eu falo gallego por todos lados. Por todos lados? Ai, todos. A veces tomame un pouco palurda, E que cambiou? Por que pasaches? Por que cambiaches de sistema? Fun este último curso e había... Sabes que foron médicos, foron psicólogos, foron psiquiatras tamén. Entonces, uns falaban o castellano, outros falaban o gallego, E encontrei unha cousa moi rara, que cando falaban o gallego, os que daban as clases, poñamos os profesores, non? Os que daban a clase. O profesor, bueno, sí. Entón, falábamos todos gallego. Pero se o profesor falaba castellano, todos falaban castellano. Eu contestaba en gallego, preguntaba en gallego. Entón, parece que me miraban así un pouco de lado, non? Parece que me miraban así, esta, de que vai, non sabe falar o castellano, ou que? Entón, chegou un momento que xaches? Vou falar o que me gusta, punto, é o que queira entender, que entenda. É fora, basicamente iso. Como explicas, como interpretas esta, que de repente se voten a defender o castellano? Sabes o que dixo eu, Leo? Que os gallegos votamos moito contra o noso, Os tomates nosos son máis malos, as navisas nosas son máis malas, o mellor o de fora. E iso estamos moi equivocados. Deberíamos defender o noso. Ti miraches o outro día Arguiñano como defendía o material vasco, ou da? Dixeche, mira,
como saben defender o deles. Claro, estes E nós non. primeros... Os vascos, bueno, a veces van a pensar que son, bueno, que non. Os cataláns e os tal, non? Bueno, dixo Marguiñano porque o miro moito, non? Pero como defenden o deles? Os cataláns como defenden o deles? E nós non, votamos contra o noso. Os andaluces, os asturianos... A ver, nós votamos contra o noso. Nós, en vez de decir, nosos tomates son os mellores do mundo, que de verdad que o son. Que de verdad que o son. As nosas castañas son as mellores. Tuveron que facerlle propaganda os franceses as nosas castañas. As nosas, de Galicia, e Asturias tamén. Viñen a comprar as castañas para facer o marrón glacé. Entón nós comíamos o marrón glacé, que non o probei aínda, pero bueno, xente fina tomaba o marrón glacé porque era francés, eran castañas galegas. Entón votamos moito contra o noso, que iso está moi mal. Iso está moi mal. O noso é o mellor, punto. Porque se eu non defendo o meu, nadie me vai defender. E a xente que di que, bueno, que o noso tamén é o castelán, ti que dirías? Eu diría, o castelán tamén hai que saber falalo, porque vas por fora e tens que saber falalo tamén, cuidado. Tamén ten a súa importancia. Pero penso que aquí entre nós debemos falar o gallego. Pois, sabes que agora hai varias palabras de moda en todo isto, por exemplo, unha é bilingüismo, non? Si ti, cando escoitas iso, que sabe pola tele e tal, de que pensas que están a falar? Bueno, bilingüe, que será falar as dúas lenguas, non? Será falar as dúas. Pero por igual. Pero non falan por igual. Ti que pensas esa xente que di, que eu en gallego non me entiendo bien, non lo sei hablar, tal, ti que pensas que pasa aí? Claro, pois tampouco saben falar o castellano, Eu dixo, bueno, pero o castellano falalo ben? Porque pensas que esa xente non fala galego por ter medo de non saber falalo? Ou ti notas iso ou non? Non, máis ben porque notano como xente máis baixa. Como que é unha excusa que nos poñen, non? Menos nivel. Que cambio se produce de cando che falan o castellano? Agora falabas do alivio, non? Que sensación tes ti cando che falan en castellano nunha oficina desas e cando che falan en gallego? Que cambia? Non sei, sinto unha atadura, como atada, como non sei, non me encontro na miña salsa, non? Encontrome como atada, como cohibida. A mellor é iso que buscan, non? Para chocar castellano, para que ti te encontres cohibida, non? Como miras ti o galego que usan na tele? Que diferencias lle topas? Que pensas diso? Bueno, o da tele xa mellorou, xa non é o que era, Que aí topabas antes? Si, non sei, ou será agora xa entendemos mellor, pero non sei, ao principio non se entendía moi ben, As fabas, sabes que eu planto fabas e feixóns, non? As fabas, chamanlle fabas, e o feixón chamanlle fabas. Eu non entendo, Cando me convén é moi cariñoso, cando está nervioso cos exámenes non hai que lle fale. Oiche, xa as 12 non veño comer, vale, que vou ir aí ao mesón da Rua Barcelona. Moi ben. Entón, virei aí pola menciña. A mirar se vou a horta, a mirar a miña leituja, a ver como van, e a miña cebolas. A ver como van. Bueno, pois hasta logo, Chao, man.